como publicar un dataset en Zenodo. Imos a zenodo.org. Nos identificamos con usuario e contrasinal. Nos recomendamos utilizar a conta de ORCID. Unha vez que nos identifica, prememos en Upload e escollemos unha nova subida. Nesta zona podemos engadir o ficheiro ou conxunto de ficheiros que forma parte do noso dataset. Na elección de ficheiros hai que ter moito cuidado e revisar para evitar que estes non leven erros, porque Zenodo, unha vez que publica o ficheiro, non deixa volver a eliminalo, non o deixa eliminar. Polo tanto, nos obligaría a subir unha nova versión dese ficheiro cos erros corrixidos. O seguinte paso é buscar a comunidade da Universidade da Coruña. Escollemos a comunidade da nosa universidade e se en Zenodo existe unha comunidade na que se publican datasets da nosa área de investigación, podemos engadir tamén esta comunidade aquí e así conseguiremos que o noso dataset este en diferentes comunidades. Como este non é o caso, imos eliminar esa comunidade. O seguinte paso é especificar o tipo de documento que imos subir a Zenodo. Neste punto queremos recordar que a Universidade da Coruña ten un repositorio institucional RUC, no que se publica produción científica dos investigadores da UDC. Esta produción científica son artigos de revistas, conferencias, materiais docentes e algunha outra documentación. Polo tanto, na comunidade da Universidade da Coruña de Zenodo imos a publicar só datasets ou ficheiros procedentes do Plan de Xestión de Datos de Investigación. No apartado do DOI, prememos en reservar un DOI para o noso dataset. Na data de publicación, por defecto, xa nos pon a data na que estamos subindo este dataset. Pide que lle demos un título ao noso dataset. Neste caso, se o dataset se empregou para a publicación dun artigo de revista, dun capítulo de libro, dun libro ou calquer outro tipo de documento, é aconsellable que non empreguemos o mismo título para o dataset que para o título que para un artigo ou para o capítulo de libro. Polo tanto, escolleremos un título semellante, pero non o mesmo. Despois engadimos os autores con apelido, coma, nome. A afiliación, que xa sabemos que ten que ser Universidade da Coruña. Aquí engadimos o noso número de ORCID e imos engadindo autores, se hai máis. Neste apartado facemos unha breve descripción do dataset. Aquí especificamos no idioma que está o dataset. Despois é conveniente engadir palabras chave que identifiquen o noso dataset. Recoméndase empregar o inglés. En este caso, poñeríamos aquí, por exemplo,
todas aquelas palabras-chave que axuden a localizar e describir o noso dataset. Este é un recuadro para poñer notas adicionais e no apartado da licenza debemos escoller dúas cousas. Primeiro, decidir o acceso que se lle van dar os datos e a licenza de uso. Por defecto, Zenodo ofrece o acceso en aberto e a licencia Creative Commons 4.0 internacional, que é unha licenza bastante aberta. Se nós temos que estar suxeitos a un período de embargo, marcaremos esta opción e teremos que especificar o tempo que vai a estar embargado ese dataset, se vai estar de acceso restringido ou acceso pechado. E despois a licenza, se non queremos quedarnos con esta Creative Commons, teremos que escribir aquí empezamos a escribir Creative e podemos escoller que non se faga obra derivada ou outro tipo de licenza aquí especificada, aínda que o recomendable é a 4.0 internacional, porque Zenodo forma parte da infraestructura de investigación europea de OpenAIRE que busca o acceso aberto á ciencia. Despois, se hai un financiamento europeo, teremos que poñer aquí a institución que finanza, o número de proxecto ou engadir outros financiadores. Identificadores alternativos ou relacionados serve, por exemplo, se o dataset se empregou para unha tese de doutoramento, poderíamos poñer aquí a URL desta tese, ou ben, para un artigo, poñeríamos o DOI do artigo. Nestas caixas nos deixa especificar cada unha das circunstancias que se poden dar. Estes outros campos son complementarios, aínda que son opcionales, é aconsellable e recomendable cubrilos se preciso para favorecer unha mellor descripción do noso dataset. Unha vez cubertos todos os campos, prememos en salvar e ao final daríamoslle a publicar. Chegaría esta submisión á comunidade UDC, que daría o aprobado final e así xa estaría o dataset publicado.